Hola familia outra vez, foi un vento por aquí que flipa, sí. Bueno, estos xa tiñan aquí parte de zonas abertas xa, que me avisaron, que bueno, pouca cousa, que ahora esta obra pouca cousa é, porque mira, isto é un acondicionamento e mellora do Camiño de Santiago, o de Camiño de Santiago de Fisterra Musía, aquí o seu paso por Dumbría. Basicamente eso, bueno, mellorar algo de zonas de fogo firme que están moi encharcadas ou que están deterioradas, tamén nas cunetas por tema da agua e demais. Nada, entón, bueno, está encima deles, porque, bueno, o patrimonio se deu unhas pautas de que materiais teñen que utilizar, o sea, zaorra e adoquín de pedra, nada de formigón, ni cemento, entón está encima deles de que fan así como está estipulado, que non modifiquen o trazado do camiño, e logo vigilar, teño un castro ao lado, o castro do Outeiro, pero, bueno, está lonxe, non 12 metros, e un muiño, e nada, e o chollo. Entón, bueno, seguimos.